este pleno ordinario neste mes de agosto. Boas tardes. Pois traemos de primeiro punto da orden do día do pleno ordinario a aprobación se procede das actas do 2 de xuño de 2026 e 19 de xullo de 2026. Votos a favor? Por unanimidade. Segundo punto. Aprobación definitiva se procede da conta xeral correspondente ao 2025. Bien, pois o que se propón ao Pleno é aprobar definitivamente a conta xeral do Concello cos seus estados e anexos correspondentes ao exercicio 2025 nos termos e cifras con que foi redactada. Remitir a dita conta xeral ao Consello de Contas de Galicia e se renda ao Tribunal de Contas. Neste punto número 2 ten a palabra a vocera do Partido Popular. Moitas gracias, boas tardes a todos e a todas. Ben, en canto á conta xeral do exercicio 25, dende o Partido Popular, pois podemos decir varias cousas, non? Algúnas en positivo, é dicir, hai que recoñecer que corrixiron vostedes a estabilidade orzamentaria e o obxectivo da regra de gasto, cuestión que non sucedía así no ano anterior e, polo tanto, volve, esa é unha boa noticia para o Concello de Melide, xa que as regras fiscais se reactivaron no ano 24 e entendemos que eso é, como digo, beneficioso para a facenda local, pero non obstante hai que analizar algunhas magnitudes que nos preocupan. É dicir, aínda que o Concello de Melide sigue tendo unha capacidade de endeudamento moi pequena e pasa dunha situación de menos 53.293,54 euros de necesidade de financiamento a 898.411,89. Si é certo que se analizamos as variables que incidiron en esta cuestión, non son outras máis que as que se desprenden do informe de intervención, que son subvencións nominativas, destinar o pos-2025 a parte a gasto corrente, pero hai dúas cuestións que sí que nos podemos poñer sobre a mesa, non? Que unha é que aumenta a recadación do ICIO, o cal non é unha mala noticia. En principio, iso significa que hai actividade edificatoria no Concello, non obstante, tamén lles indico desde este grupo que o ICIO é un imposto municipal que pode autoliquidarse e, polo tanto, as cifras que están no exercicio 2025 poden variar, é dicir, 168.000 euros poden, daqui a 2 anos, como ben saben, proceder a ter axustes. E sí que tamén nos chama a atención, pero en sentido positivo, é que a Diputación da Coruña, pois, co premio de cobranza, cas providencias de apremio, pois execute realmente os saltos de dubidoso cobro que hai na cuestión municipal. Non obstante, como digo, aínda que o ICIO é un imposto de autoliquidatorio e significa que grava un feito que son as obras do municipio, non hai que esquecer que, aínda que tuveron vostedes axuda da Diputación da Coruña con unha subvención nominativa, o cal, repito, é unha boa noticia porque significa que hai rúas asfaltadas gracias a esa extra de liquidez. Si é certo que houve un aumento considerable de recaudación ca entrada en vigor do IBI, é dicir, vostedes aumentaron o IBI urbano do 0,45 ao 0,55, o que resultou que, si ben o resultado orzamentario puido axustarse en preto de casi 334.000 euros en termos xerais. En todo caso, como lles digo, en termos de regra de gasto, en termos de estabilidade orzamentaria, en termos de capacidade de financiamento, que iso entendo que será o que poñan vostedes sobre a mesa,
creo que non hai que discutir. Sin embargo, como digo, isto ten a consecuencia de ser froito dun aumento de impostos, que sabedes perfectamente que este grupo no seu momento non estivo a favor, así como de outras cuestións que cabe poñer tamén en riba da mesa, como é a execución do plan acción, do que tamén aquí neste pleno temos a dación de conta, non? O plan de acción do Concello de Melide leva sendo o mismo desde que o presentades neste pleno, e os informes poden tamén ser copia dun ano para outro, porque consideramos que, tal como di a intervención municipal en ese sentido, pois do PEF, que non é o mesmo co plan de acción, sí que se melloraron esas magnitudes, é dicir, se respetou que haxa crédito ERC antes de facer o gasto, antes de facer a aprobación da gasto, e na medida do posible tamén se evitaron os saldos da 413 no ano 25. Non obstante, non pasou así cos recoñecementos extrajudiciais de crédito, que, como podemos ver nos últimos decretos que veñen con este pleno nas xuntas de goberno local, pois ainda se siguen pagando facturas do ano anterior ao ano natural, é dicir, seguimos pagando recoñecementos extrajudiciais de crédito a estas alturas do ano 2026, non? Entón, a pesar de que, como digo, esas magnitudes son boas, entendemos que hai que facer mención a esa subida de impostos da que non estamos de acordo, e tamén a pouca execución do plan de acción que, como digo, sigue tendo 28 contratos que se di que van a licitar dende hai 7 anos e siguen sin licitar, é dicir, seguimos sen ter pregos do Servicio Público de Axuda do Fogar, de suministración de enerxía eléctrica, de material eléctrico, de limpeza de edificios e instalacións, de mantemento de xardíns, de asistencia a feira de gando, de comunicación e dotación de contidos nas redes sociais, o que xa é un escándalo porque hai varias empresas, suministración de carburantes, servicio informático, prevención técnica e vixiancia, alarma, aluguer, actividades e escolas deportivas. Esas sí que son cuestións que teñen un fraccionamento de contrato importante, e así podría seguir hasta os 28 contratos que vostedes mesmos na páxina 7 que pon medidas da programación anual sempre din que van a licitar, e xa lle digo, en 7 anos seguimos con a lista de contratos que din que van a licitar e que non fixeron. É dicir, efectivamente, o plan económico financiero se leva a cabo, o cal, volvo a decir, recoñezo que é unha boa noticia, pero seguimos tendo problemas estruturais neste Concello. A lista de contratos, o xeito de licitación, sigue sendo o mismo. Antes había, se poñía, ou preguntado neste pleno, a min o que se me di en varias cuestións é que non había personal suficiente, facía falta apoio, pero resulta que temos o Concello con un gasto bastante superior en canto ao anaco que se leva de orzamento municipal en gasto no capítulo 1 en persoal, e siguen sendo os mesmos os problemas, porque no informe de liquidación do orzamento seguimos vendo que a intervención municipal adoece de falta de axuda, de maus, e que non pode chegar a emitir os informes en tempo e forma porque non dá con toda a carga inxente de traballo que hai no departamento. Entón, penso que se debe seguir na prudencia que se indican no ano 2026, contando que estamos tamén traballando cun orzamento prorrogado, e non esquecer que no ano 25, a pesar de que a conta 413 foi disminuindo, si é certo que os recoñecementos extrajudiciais a estas alturas son de 295.891,32 euros, e, como digo, revisados os decretos deste pleno, volve a haber recoñecementos extrajudiciais á altura de agosto, é dicir, que pagados en xullo deste ano. Polo tanto, sí, en conclusión, sí que lles teño que reconocer que a senda de estabilidade e a regra de gasto se cumpra, o cal é cumprir a lei, é dicir, e agradecerlle tamén ao Servicio de Intervención de aplicación desas tres medidas. Nese caso,
sí que o PEF está funcionando para o benestar de todos os melidenses e dos servicios públicos, non obstante, temos que proceder a poñer sobre a mesa que non hai ningunha medida espectacular tomada en conta no plan de acción, que entendo que é un facerse vos mesmos un tiro no pé, porque sodes vos que planteades o plan de acción, non é o Partido Popular, non é a intervención municipal, entonces eu entendo que podría ser un plan de acción máis realista e ir executando medidas pouco a pouco para mellorar a administración municipal e evitar pois o fraccionamento indebido de contratos en cantidades bastante importantes como pode ser actividades culturais ou gastos máis superfluos noutro tipo de contratos. Nese sentido non hai ningunha mellora, eso repercute en 77 reparos que ten que levantar o alcalde. Seguimos sin orzamento municipal para este ano 26, é dicir, se podeme corrixir o voceiro de Melide, que sí que ten orzamento, que é o prorrogado do ano 25, pero non hai un orzamento do ano 26 e a duras penas tuvemos algún, creo recordar que do 25, e despois prorrogamos moitísimos orzamentos, non? Entón, en ese sentido, é o que vou a decir na miña primeira intervención e despois seguramente teremos ocasión de debater deste tema. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de AML. Boas tardes. Neste punto, como ben dixo a portavoz do Grupo Popular, teremos a aprobación definitiva da conta xeral de 2025, que xa foi determinada na Comisión de Asuntos Económicos, e a conta xeral o que reflite é o punto de vista que dun concello, non? E é moi importante porque aquí reflite en que situación económica está o concello, en que fase estamos e que se fixo ao longo de 2025. Por suposto, teño que agradecer o traballo intenso que fai o Departamento de Intervención polo esforzo que é traer as contas ao día e, sobre todo, traer a conta xeral en tempo, en prazo legal establecido, non? Entón, o que debemos analizar desto é que podemos e debemos destacar desta conta xeral. Pois eu voume ceñir pois as distintas magnitudes que analiza a conta xeral, que son 7 as magnitudes que analiza. En primeiro lugar, que é o que analiza a conta xeral? Pois o remanente de tesorería. Destacar que, como pasou no 2023 e no 2024, este goberno utilizou o remanente de tesorería para gastos xerais. E, polo tanto, parecía que ia disminuir pois, as cantidades que ano tras ano temos na conta xeral. Pero temos que destacar que no 2025 non é que baixou, senón que subimos un 10% máis con respecto ao 2024, exactamente 446.712 euros máis que no 2024. É dicir, case 4,5 millóns de euros hai de remanente neste concello. Por lo tanto, a primeira magnitude pois, é un dato máis que positivo, non? O segundo magnitude que se analiza nesta conta xeral é o resultado orzamentario. Por suposto, o ano 2025 é positivo tamén en 1.103.963 euros. Por lo tanto, seguimos nesa senda de ter resultados orzamentarios positivos e ano tras ano. A terceira magnitude é a regra de gasto. No 2024 cumpriuse coa regra de gasto e no 2025 tamén, pero hai que destacar que no ano 25 supuxe un aumento a regra de gasto nun 26,83%, é dicir, 270.000 euros máis con respecto ao 2024 e que supuxo 1.008.000 euros en cumprimento da regra de gasto. A cuarta magnitude que se analiza é a ratio de débeda. Temos que ter en conta que no 2024 e no 2025 este goberno e o Concello de Melide non tiña débedas en entidades bancarias e, polo tanto, só ten débeda cos préstamos da Diputación, que son os denominados PAI 2015 e PAI de 2016,
que eran por un montante de 684.000 euros. O ano pasado pechouse o 2025 reducindo esa débeda en 304.540 euros, que supón o 3,60% da débeda. A lei marca que non se pode superar o 110%, pero estamos nuns niveis mínimos. Lembrar que no punto terceiro deste pleno vai unha modificación de crédito de 170.000 euros que está relacionado co PAI. Por lo tanto, a débeda este ano quedaría en 134.283 euros e previsiblemente no 2027 desaparecerá todo tipo de débeda deste Concello. A quinta magnitude que se analiza é o aforro neto. Que resultados tivo no 2025? Das 7 magnitudes que se analizan, dúas son fundamentais, que xa o repetido en varios plenos, que é o remanente de tesorería e o aforro neto. Neste caso, o aforro neto foi de 1.284.179 euros, por lo tanto, case 1,3 millóns de euros, por lo tanto, seguimos en unhas magnitudes de aforro neto moi importantes deste Concello. E, por tanto, datos positivos. O sexta magnitude é o período medio de pago, non hai que volver a repetir que seguimos situados nos niveis máis baixos, sobre todo da área na que estamos, na área de Santiago. Somos un dos concellos que o ratio que máis baixo ten. Rematamos o ano 2025 nun ratio de 2,43 días. E, por último, a estabilidade orzamentaria. Como ben se sabe, este Concello tuvo que aprobar o ano pasado un PEF porque non se cumpliu a estabilidade orzamentaria, que o 2024 foi en negativo en 53.293 euros. Cos esforzos que se fixeron ao longo do 2025 de control e de ir analizando tanto ingresos como gastos ao longo do ano, pois conseguimos rematar o 2025 con unha estabilidade orzamentaria, podo dicir, de récord de hai varios anos, en 898.411,89 euros. Por tanto, supón un paso importantísimo na estabilidade orzamentaria deste Concello. Por lo tanto, cumpriuse co PEF, cumpriuse ca estabilidade orzamentaria e, por lo tanto, cumpriuse con todas as magnitudes que son as fundamentais e as importantes dunha solvencia económica deste Concello. Seguindo cos informes de intervención, o informe de avaliación do cumprimento da estabilidade orzamentaria, os informes din que dos resultados obtivos constátase que o cumprimento da estabilidade orzamentaria, e hai que dicir que o cumprimento da estabilidade orzamentaria significa ter capacidade de financiamento, que iso é fundamental para un concello, supuxo un importe, como xa dixen, de 898.000 euros, sendo no que o exercicio anterior fora de menos 53.000 euros. Por lo tanto, supuxo un aumento en só un ano de 951.705 euros, en só un exercicio. E como di o informe, supuxo un aumento deses 951.000 euros dun exercicio económico a outro en termos de estabilidade. Vou rematar con algunhas conclusións dos informes, tanto de avaliación como da conta xeral, como da liquidación, e a primeira conclusión é que se informa favorablemente a liquidación e a conta xeral de 2025. Di que finalmente debe prestarse atención ao resultado que amosa a magnitude do aforro neto, posto, di o informe, que reflicta a solvencia da entidade local, isto é, o equilibrio necesario entre ingresos e gastos correntes, para non incorrer en remanentes de tesorería negativos que xeren falta de liquidez e atrasos nos pagos no incumplimento das súas obrigas. Que quere dicir isto? Que hai equilibrio nas contas, que non se recurre en remanentes de tesorería negativos, senón todo o contrario, que estamos en torno a 4,5 millóns de euros e, por suposto, non se incurre en incumplimento de pagos porque hai liquidez e se paga en tempo e forma e de forma áxil. A segunda conclusión do informe de avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade di que o Concello cumple co obxectivo de estabilidade orzamentaria, que é dicir, que ten capacidade de financiamento na liquidación do exercicio 2025 por importe de superávit
de en torno a 900.000 euros. E tamén coa regla de gasto, de tal xeito que o gasto computable superou 1 millón de euros. Por lo tanto, remato a intervención co que refrite o informe que finaliza dicindo que o aforro neto positivo e o remanente de tesorería positivo, neste caso, como di a intervención, as condicións de solvencia financiera da entidade están garantidas. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Gracias, José. Gracias, alcalde. Ben, un par de apreciacións con respecto ao que expuxo o voceiro de Adiante Melide. Ben, si é certo que o PAI computa como investimento, perdón, como débeda, pero realmente foi un investimento e están aí as obras para velas, é dicir, é certo que Melide foi un dos concellos que se adheriu a elas, neste caso cando eu tiña responsabilidades de goberno, e supuxo que puidéramos facer un parque infantil, porque aquelo non podía estar así, e trasladar unhas pistas de pádel. Entón, eu entendo que se teña contablemente que contabilizar como é, pero, como dixen moitas veces, ainda que non estemos de acordo, as obras, eu entendo que son investimentos e, polo tanto, ainda que compute en pasivo financeiro, realmente é un capítulo 6. En todo caso, como empecé a miña primeira intervención, efectivamente, o Concello de Melide, con un PEF en vigor porque había incumprimento de estabilidade orzamentaria no ano anterior, en este sentido, cumpre ca lei. É dicir, ten que cumprir ca lei. Entón, o tema e o debate aquí é cumpre ca lei, efectivamente, traen vostedes aquí unha conta xeral da que entendo que dos deberes que se puxeron teñen un aprobado, no sentido de que esas tres medidas do plan de acción, perdón, do PEF, do plan económico financiero, están sobre a mesa e deron os seus froitos, pero hai que respostar, hai que decir a costa de que? A costa de elevar a presión fiscal nos veciños e veciñas de Melide. Porque o IBI subiu dun 0,45 de tipo un 0,55, o que repercutiu 400.000 euros nas arcas municipais, o que lle permite a vostede facer ese equilibrio orzamentario do que fala nos artículos do 1 ao 7. Porque as medidas de investimento que ten un concello son as que son. A entidade local vive de transferencias correntes, transferencias de capital, do Estado de comunidades autónomas e dos impostos que recada por delegación. Entón, si é unha boa noticia, como lle digo, a do ICIO, aínda que dende este grupo acollemos por pinzas, sí que non podemos estar de acordo en que isto non tuvo repercusións coa presión fiscal que vostedes elevaron ca ordenanza do IBI que implicou unha maior presión fiscal aos bolsillos dos melidenses. En todo caso, entendo que vostedes queren cumprir ca lei, é dicir, louvarse de que cumpren ca regra de gasto, coa estabilidade orzamentaria ou co remanente de tesourería, é unha cuestión que nos ven imposta desde o Estado e que é algo que quen xestiona o orzamento municipal debe facer e, polo tanto, ademais aquí en sede plenaria se tomou esa medida. Pero vostede sigue sin decirme por que hai 28 contratos sin salir a licitación que tamén están dentro dese de plan de acción que mellorarían sobremaneira a administración municipal. Eu entendo que aquí os 12 concelleiros que estamos presentes podemos estar a favor diso, é dicir, eu non lle digo que saque os 28 ou que sacase os 28 porque eso sería unha hipótese que non sería realista, pero polo menos os máis importantes eu creo que se debían ter prestado un pouco de atención sobre este tema. E por outra parte, tamén teño que recordarlle que o período medio de pagamento, o cal, gracias ao traballo de intervención, sempre estivo baixo neste concello. Home, non me dirá que pagarlle en tempo e forma aos autónomos desta vila pois tamén é unha cuestión para louvarse. Eu penso que é unha cuestión que todo goberno que se precie debe facer, non? Entón,
Pódolle comprar que as magnitudes son boas, que melloran moitísimo as magnitudes do ano anterior, non obstante, tamén hai que ver con unha perspectiva un pouco máis amplia que vostede ten que cumprir ca lei, porque senón ten que facer vostede outro plan económico financeiro no ano 27, é o que di a intervención, eso tamén o di nos informes, e hai que seguir ca prudencia e co cumprimento da lei. E xa para rematar, sin ánimo de polemizar, faime moita gracia cando lín os informes de que no ano 2019, se vostedes recordan, eu reiterei moitas veces que este Concello quedaba con 4,5 millóns de euros cando se produxo o traspaso de poder ao señor alcalde, cando se le a acta da arqueo, e hai 4,5 millóns de euros naquela sesión plenaria. E agora vostede di que o remanente de tesourería, que está neste Concello, outra vez en 4,5 millóns de euros, e que é unha magnitude maravillosa. Pois alégrome moito de que, polo menos, aínda que sea unha cuestión para decir que efectivamente temos músculo, tamén daquela había 4,5 millóns de euros e eran os mesmos 4,5 millóns de euros que agora, porque os céntimos son os mesmos e os euros son os mesmos. Entón, o Partido Popular falle a apreciación que lle ten que facer, é dicir, analizar o que melloraron vostedes. Non hai que olvidar que estamos sin orzamento, non hai que olvidar que estamos dentro dun plan económico financiero e, polo tanto, vostede ten que cumprir con iso. Entón, entendo que non elevar máis a presión fiscal sería o ideal para manter unha adecuada saúde financiera deste Concello. Polo tanto, dentro do Partido Popular non temos nada máis que achegar e a noso voto non pode ser de apoio a esta conta xeral polos motivos que lle dixen. Moitas grazas. Ten a palabra o vocero de Amile. Vou solo aclarar un par de cousas. Vamos a ver. Gracias por a felicitación. É a primeira vez, creo. Pero, bueno, como ben sabes, unha conta xeral, unha liquidación, bueno, analizamos outras cousas, pero fundamentalmente as 7 magnitudes que dixe, non? Pero, claro, se nos comparamos con o resto dos concellos de todo o país, pois ainda os resultados daqui ainda son moito mellores, teño que dicilo. Porque, por exemplo, non saleu hai moito tempo un artigo que analizaba bastante ben a situación financiera dos concellos de Galicia e di que máis dun centenar de concellos gastan máis diñeiro que ingresan. Iso quere dicir que teñen déficit. Por lo tanto, e máis exactamente 110 concellos gastan máis que ingresan. O noso concello non está nese caso, non? E deses 110 concellos incumplen o obxectivo de estabilidade presupuestaria, é dicir, o 35% dos concellos de Galicia non cumplen co obxectivo de estabilidade. Por lo tanto, e aí haberá concellos de todos os partidos políticos, non? Por lo tanto, é importante salientar moitas veces os datos, non, que temos encima da mesa. Pero tamén o Ministerio de Facenda hai pouco tempo publicou un informe sobre as liquidacións que fan os concellos, que o último que está analizado é 2024, porque 2025 se están presentando aínda agora. Di que os concellos galegos que incumpliron mandar a información da liquidación foron 126 concellos de todo Galicia, o 40%. Por lo tanto, tan mal non o estaremos a facer. Co tema dos planes de acción, teño que comentar que tamén o 1 de agosto saleu así tamén outra noticia que di que o Consello de Contas alerta de importantes carencias no control financiero dos concellos. E di, o informe sinala que o 82% das entidades locais carecen dun plan de acción anual. O 82%. Este concello teno. Que se cumple? Todo non.
pero polo menos, é dicir, somos dese 18% que si o temos. Pero tamén resalta un tema importante que ven relacionado co que dixeches do Plan de Acción, é que di que o 78% dos concellos de Galicia declaran que non teñen medios persoais e materiais para exercer adecuadamente as funcións de intervención. O 78% dos concellos, no cal nos estamos incluídos tamén, porque temos e por que temos ese orixen de falta de medios? Pois xa temos debatido en moitos plenos que o gallá, a ver, se dan quitado dunha vez a taxa de reposición pois para cubrir os postos que son necesarios. Pero é máis, di esta noticia, o 37% dos concellos de Galicia carecen da figura de interventor ou interventora, que xa tamén é grave, porque é fundamental as funcións que fan intervención. E tamén destacar que estamos fiscalizados este Concello por todos de arriba a baixo, porque xa o lembrei nun pleno, neste Concello, a Departamento de Intervención fai máis de 600 informes de fiscalización ao ano, que é un traballo moi intenso. Cando falas de facturas de recoñecemento extrajudicial de crédito, é certo, chegan facturas no 25 que son do 24, pero eso é porque as empresas as mandan fora de prazo. Eso quere dicir que van á conta 413? Non, porque no expediente da liquidación hai unha certificación do 25 de xullo que di que hai 0 euros na conta 413. O recoñecemento extrajudicial de crédito ou estás encima das empresas para que che manden en tempo ou é complicado. Pero eso non quere dicir que é unha mala praxe. Ben, os problemas estruturais para min serían ter remanente de tesorería negativo, ter aforro neto negativo, non cumplir ca estabilidade orzamentaria, non cumplir ca estabilidade. Non? O ano pasado si tivemos ese pequeno bache que foi de 53.000 euros na estabilidade orzamentaria, pero creo que o traballo ao longo do 25 demostrou que ir controlando os ingresos, reclamando os ingresos que tuvemos que reclamar, ingresos a outras administracións, porque estábamos en decembro e ainda non nos ingresaban, por lo tanto, aí hubo tamén que facer traballo. Non? Orzamento temos, está prorrogado, é legal, e se é un bon instrumento, non ten problema, e polo menos para min. Porque ademais funciona e estamos vendo que as liquidacións e ca conta xeral. Cando dis que deixastes 4,5 millóns de euros en remanente, claro, pero pouco usastes o remanente na vosa época. Entón, pero nós sí, hubo un ano que utilizamos 1,8 millóns de euros, pero se reduces non podríamos ter os 4 millóns todos os anos, 4,2, 4,5 usando remanentes. O ano pasado foron 958.000 ou 900.000 euros. Non? Este ano, pois, ben na orden do día, pois vamos a utilizar outros 700.000. Por lo tanto, e os costes da vida, tamén teño que dicirlo, que foron aumentando, sobre todo, dentro do ano 2020, a situación para os concellos cambiaron drásticamente, pero para todos. E tamén para as outras administracións, para a comunidade autónoma, como bueno, porque a crisis do COVID, que hai que recordar que hubo un fundimento económico de case o 12%, vale? A recuperación aínda se están notando agora, subiu o IPC por daquela época, subiu o IPC na época da Ucrania, seguimos tendo problemas estruturais, por lo tanto, os costes non se poden medir, incluso xa non se poden medir todos os anos igual, porque varía e, por lo tanto, os gastos aumentan e, por lo tanto, hai que facer aí pois, equilibrios. Por lo tanto, como digo, os informes de intervención hai que equilibrar ingresos e gastos. Por lo tanto, creo que un pouco, xa na miña primeira intervención e nesta segunda, pois aclarei bastantes das cuestións. Por lo tanto, non teño máis que dicir. Moitas gracias. Desde a crise do COVID, por exemplo, nunha cuestión fundamental para os concellos, como é o bituminoso polas subidas continuadas do prezo do petróleo, o que se facía antes con 40.000 euros, agora
vai a perto de 70.000. Fixeron a diferencia fundamental. Nuclea a portavoz do Partido Popular a súa intervención, basicamente, ou polo menos reitero con excesiva frecuencia o da presión fiscal. É evidente que desde que nós empezamos a gobernar en este Concello houbo unha modificación ao alza de todos os precios en todas as cuestións. Mas alá de que, se ben é certo que vostede, cando xestionaba este Concello, tiña 4.500.000 euros, tuvemos uns gastos, como decía antes o portavoz de AMLD, tuvemos uns gastos en COVID moi importantes, en cuestións que nunca se utilizaron e que hubo que utilizar, porque eran necesarias en aquel momento, e non só eso, houve a compra de un solar, creo recordar, de 985.000 euros que tamén foron contra o remanente de tesorería. Obviamente, se non houbera, non se podría facer. Eso tamén o reconozco sin ningún tipo de problema. Pero non se pode nuclear sobre a presión fiscal, porque despois hai determinadas administracións que deixan en maus de outras cuestións e funcións que son propias. Porque o de baixar impostos depende a quen, como e de que maneira. En calquera caso, volvendo á conta fiscal, despois tivemos baixas importantes nun concello destas características, cando se producen baixas sensibles e se prolongan no tempo, pois un xurídicamente tamén ten unha serie de problemas. Teñen que asumir outras persoas funcións que non son propias, pero que eu agradezco que asuman, posto que a persoa, pois, por cuestións diversas, non ocorrese. Entonces, e para rematar, o decreto da Alcaldía 259 de 2026, de 7/5 de 26, di unha serie de cousas que son incontestables. Remanente de tesorería para gastos xerais, 4.483.000 euros. Eso é así. Estabilidade orzamentaria e capacidade de financiamento sobre 900.000 euros. Cumprimos, polo tanto, co obxectivo de estabilidade na cantidade de 900.000 euros, que é a capacidade de financiamento, por outra parte. O obxectivo da regla de gasto, a diferencia entre o límite de regla de gasto 7.845 e o gasto computable da liquidación do exercicio 25, 6.836, é de 1 millón máis ou menos de euros. Polo que se cumple tamén a regla de gasto. A partir de aí podemos discutir outras cousas, pero esas dúas cousas, estabilidade e regla de gasto, están cumplidas. É dicir, o PEF está cumprido, polo menos, no exercicio do que estamos falando. Despois, temos o resultado orzamentario axustado de 1.100.000 euros. Aforro neto positivo, 1.284.000 euros. O volume de endebedamento temos o 3,60. E hai que explicarlle a xente que os concellos podense endebedar hasta o 110%. E nós estamos no 3,60, que non parece moi importante. Entón, traemos, e de cumplir o pago aos proveedores, evidentemente, porque senón hai moita xente que non querría, e non pasou fai moito tempo que os proveedores lles pagaba 6 meses. Non digo en este concello, en outros concellos. E a cifras peores, que puxeron os proveedores en risco da súa propia existencia. Entón, esas son as principais magnitudes de carácter orzamentario. Eu creo que son incontestables. É unha garantía de estabilidade e teño que decir que o Concello de Melide se atopa nunha absoluta solvencia financiera. Entón, eu creo, como diría Rajoy, salvo algunhas cosas, presentamos unha xestión impecable. Acabamos un resultado orzamentario axustado de 1.103.000 euros de aforro neto positivo de 1.284.000 que comentaba antes. Ademais, a diferencia entre o límite da regla de gasto e o gasto computable da liquidación deixanos unha marxen de máis de 1 millón de euros cumprindo folgadamente co obxectivo.
Escoitamos moitas veces na bancada do Partido Popular que o plan económico financiero iba a asfixiar o Concello, é dicir, un catastrofismo loco, que iba a pasar unha serie de cousas que prácticamente nos iban a intervir. E creo que algún comentario en ese sentido houve. Pois resulta que mantemos unha capacidade de financiamento positiva de 898.000 euros, é dicir, 900.000 máis ou menos. Estas cifras non son simples números fríos no papel, son un reflexo de un modelo de concello saneado, así, mentras se falou de catastrofismo, de parálisis, de un montón de cousas, é dicir, las 7 plagas. Pois, bueno, hoxe estamos vendo que non é así, que non é así. Entonces, eu creo que traballamos dentro do posible que as posibilidades que teñen este tipo de concellos, pois creo que traballamos con bastante rigor. O ano pasado pasámonos efectivamente 53.000 euros, daí o plan económico financiero, e agora estamos nunhas cifras absolutamente diferentes. Cumplimos co período medio de pago a proveedores, e dicía vostede, pouco das gracias. Evidentemente, somos unha administración e temos que ter tino cos proveedores e pagarlles cando corresponde, evidentemente. Non todos os concellos é así, pero, bueno, estamos falando disto. E, bueno, temos que falar da conta 413. Logramos disminuíla drásticamente, pasando a uns residuais 28.000 euros no peche contable do exercicio 25. Compre recordar que no ano 19 esa conta era de 1.082.000 euros. E esa non era a nosa xestión. Hai un pouco que decir aí. Despois temos unha débeda do 3,60, que a mí pareceme ben que o Partido Popular no ano 16 e no ano 15 pediran un crédito, pareceme ben que pediran os 685.000 euros a un interés cero, pareceme ben, xo dixen en outro pleno e volvo a dicir en este, pero evidentemente ese 3,60 vendai que non estamos pagando como é a nosa obligación. Entonces, para min o plan económico evidentemente funcionou. Esta solvencia redunda sempre nunha mellor prestación de servicios públicos para os veciños e as veciñas do pobo de Melide, que é do que se trata. Aquí remate a miña intervención e pasamos a facer a votación deste punto número 2. Votos a favor? Votos en contra? Polo tanto, como hai empate, o voto de calidad do alcalde é o que aproba este punto. Temos que ver a votar. Primeiro remata. Bueno, pois votos a favor, votos en contra, abstencións, non há lugar. Igual que no caso anterior. Bueno, pasamos ahora ao terceiro punto. Aprobación se procede do ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria 21/2026 vía crédito extraordinario 1/2026. Propónse ao Pleno a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 21/2026 vía crédito extraordinario 1/2026 para consignar orzamentariamente a cuantía de 170.256,73 euros para facer fronte ao gasto específico é determinado derivado da amortización do préstamo PAI 2015 por importe de 85.891,69 e do préstamo PAI 2016 por importe de 84.365,04. Tramitar o expediente de modificación orzamentaria, considerándose o presente acordo de aprobación inicial como definitivo, de non presentarse reclamacións contra o mesmo e de non presentarse reclamacións na súa contra, deberase cumprir co trámite de publicación no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello, así como remitir copia da modificación orzamentaria á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Gracias, alcalde. Nós neste pleno, neste punto, como xa adiantamos, imos a votar a favor. Moitas grazas.
Ten a palabra o vocero de Melide. Perdón, solo aclarar, que supoño que xa se sabe, que é un mero trámite, porque realmente non sal, iba a decir efectivo, é dicir, é para equilibrar as partidas orzamentarias. Moi ben. Pasamos á votación deste punto. Votos a favor. Por unanimidade non há lugar a ninguna abstención. Bueno, pois pasamos ao cuarto punto. A aprobación se procede do ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 22/2026, crédito extraordinario 2/2026. Neste caso, propónse ao Pleno a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 22/2026 vía crédito extraordinario 2/2026 para consignar 700.000 euros e facer fronte ao gasto específico e determinado que se corresponde coas áreas de gasto 1, 3, 4 e 9. Tramitar o expediente de modificación orzamentaria considerándose o presente acordo como definitivo de non presentarse reclamacións. De non presentarse reclamacións deberase cumprir co trámite da súa publicación resubido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tableiro de anuncios deste Concello e remitir copia á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia. Ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, o portavoz da Adiante Melide dixo antes que efectivamente que o orzamento é importante, e sí que hai orzamento, xa me anticipei, como xa nos imos coñecendo, non son ningún nin 2 anos, verdad, Xosé? Pois xa nos vamos conocendo, xa máis ou menos sabemos por onde vai sair un mailo ou outro, non? Entón, ben, se me estás falando do principio da anualidade orzamentaria, terás que defender tamén que un orzamento é un exercicio fiscal. Cousa diferente que, efectivamente, tes orzamento cos créditos que imputaches no anterior e as partidas iniciais, pero eso sabes que tamén te limita. E dai que veñan os créditos extraordinarios, que, efectivamente, un suplemento de crédito, un crédito extraordinario, non é unha cuestión mala, é unha cuestión de instrumento orzamentario financiero de ordenamento do gasto, non? Entón, sí que nos chama a atención certas áreas de gasto que hai aquí orzamentadas, é dicir, temos 200.000 euros en festas populares e festexos, publicidade e propaganda, actividades culturais, outros gastos diversos, todos na área de gasto 338, non? Suman 200.000 euros. Ben, si falamos do orzamento que temos en vigor, as subvencións nominativas están sin tocar, xa as tiñamos computadas como gasto deste ano, co cal 200.000 euros a estas alturas. Entendemos que a festa máis importante de Melide, sin desmerecer as demais, é a que está por vir, é dicir, é a que máis días ten, por entidade e por tradición, e estes 200.000 euros sempre con coletillas, por así decirlo, bueno, nos chaman a atención, non? Porque despois seguimos ca mesma área de gasto. Entendemos que, bueno, que será a área de gasto que xestione a parte do goberno que está ocupada pola Consellería de Cultura. Despois, en canto ás partidas, tamén nos chaman a atención a de órganos de goberno outros traballos realizados por empresas, 44.000 euros, e o remendamento de material de transporte. Home, eu entendo que vostedes polos decretos pasan dietas, arrendamento de material de transporte, non sei se responde a que van a ter un coche para ou algún tipo de cuestión, é dicir, sí que chama a atención a área de gasto na que está metida, non? En todo caso, como digo, é un crédito extraordinario na que estades legitimados e, efectivamente, é un instrumento igual que un suplemento de crédito, con unha xeración de crédito. Eso non se discute. Si é certo que entendemos que, ainda que non sempre é posible, e eu mesma asumo que tamén gobernei con algún orzamento prorrogado, non é o ideal. E, polo tanto, estas apreciacións que lle facemos a esta modificación orzamentaria que se presenta aquí a pleno, sí que ten os nosos recelos por esas cuestións. Podemos recoller a pelota do alcalde en canto a pavimentación de vías públicas, non? É certo que o aumento de custes das materias primas de bituminosa implica que o que antes facía con un kilómetro de aglomerado agora incremente un pouco máis. Ata aí
o gasto corrente nos bens e servicios municipais, perfecto. Pero en este caso, que sempre era ao revés, encontramos que 330.000 euros se deben a partidas moi semellantes. Non atopamos moita explicación. E outros 120.000, vale, Administración Xeral, unhas bolsas que valen un pouco para todo, pero eses dous puntos da 912, 400 e 799 sí que nos chaman a atención. Entonces, se é posible, sí que nos gustaría, se hai algunha explicación, porque a entidade é que esta modificación de crédito creo que é unha das maiores que traedes a pleno. Nada máis para esta primeira intervención. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz de MLD. A 912 e 20.400 son 6.000 euros en aluguer. Vamos a ver, este ano temos 2 brigadas de incendios que teñen 2 coches, e este ano, como novidade, hai 7 persoas no aprol rural para rozar. Por tanto, tuvemos que alugarlle un vehículo para que se poidan trasladar e rozar as fincas e pistas que están encomendadas, porque só se dedican a rozar, vale? Despois tamén teño que aclarar, bueno, o ano pasado fixemos unha modificación de crédito por 900.000 euros. Como ven na liquidación, non se gastaron os 900.000 euros, gastáronse 524.600 dese 900.000 euros. Quixemos ser previsores o ano pasado e queremos ser previsores este ano para ter unha bolsa, porque o objetivo fundamental é que na 413 haxa o mínimo posible, vale? E iso conseguímolo tamén o ano pasado. Por tanto, e está explicado na memoria da alcaldía, área por área, onde van as aplicacións contables, que despois as bolsas non. As aplicacións están ligadas contablemente, vale? Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Simplemente me chama a atención porque a bolsa 9 de órganos de goberno. Entón, entendíamos que era para algún tipo de alugueiro de vehículos, pero que tiña que ir á área de gasto 2. É dicir, claro, analizamos as partidas entre orzamento e nos chamaba un pouco a atención, é dicir, outros traballos realizados por outras empresas de 44.000 euros, pois non sei se tedes pensado, eu que sei, unha póliza de responsabilidade para os órganos de goberno ou algún traballo a maiores, é dicir, simplemente é información porque a bolsa de área de gasto 9 non é área de gasto 2, ningún de servicios xerais, era simplemente por iso. E nos chamaba a atención que efectivamente sabemos que o tema de cultura e o tema de festas populares entendíamos que xa estaba no orzamento, é dicir, podíamos apoiar unha modificación orzamentaria ou absternos, porque entendemos que é unha maneira de, como ben di o portavoz, encher as bolsas de vinculación contablemente, pero máis en gasto corrente ou investimento. Non detrayendo a cultura, pero sí que nos chama a atención que sea o doble do que realmente pois tamén pode ter máis subvencións de outras administracións, non? Porque a estas alturas xa no orzamento actual pois temos a maior parte dos gastos. En todo caso, é unha decisión lexítima que tomades vos e nós non imos entrar máis que a puntualizar e fiscalizar o voso traballo que tamén o noso. Moitas grazas. Vale, pois entonces procedemos a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Votos a favor? Votos en contra? Bien. Ahora temos unha serie de accións de conta que vou pasar a ler, vale? Dación de conta o punto quinto, dación de conta dos informes de intervención municipal referencia 77M 226 e 78M 226 de data 18 de febreiro de 2026 sobre os reparos da intervención municipal e principais anomalías detectadas en materias de ingresos do exercicio 2025. Punto sexto. Dación de conta do informe emitido pola intervención municipal de referencia 225M /2026 de data
11 de maio de 2026 en relación ao resumen anual sobre control interno correspondente ao exercicio 2025 do Concello de Meride. Punto 7. Dación de conta do Plan de Acción 2026 do Concello de Meride, así como do Informe de Intervención Municipal de Referencia 226M/2026 de data 12 de maio de 2026 en relación ao dito Plan de Acción. Punto 8. Dación de conta do Informe de Intervención Municipal de Referencia 343M/2026 de data 2 de xullo de 2026 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre a loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao segundo trimestre do exercicio 2026. Punto 9. Dación de conta do Informe de Intervención Municipal de referencia 345M/2026 de data 3 de xullo de 2026 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información ás entidades locais por parte da Intervención Municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao segundo trimestre do exercicio 2026, orde do 1 de outubro do orden do 1 de outubro. 10º punto, dación de conta do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local o 11 de 6 de 2026 de aprobación da corrección de erros do proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na rúa Alexandre Bóveda e outras Belide, a Coruña, incluído no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2026. Punto 11. Dación de conta do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local de data 2 de xullo de 2026 sobre a aprobación da corrección de erros do proxecto acondicionamento para aparcamento na Avenida da Habana, Melide, incluído no Plan Provincial Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2025. Iríamos ahora ao punto 12, dación de contas das resolucións da Alcaldía, na que se dá conta aos decretos ditados da última sesión, numerados do 317/2026 do 28 de maio de 2026 ao número 478/2026 de data 29 de 7 de 2026. E pasaríamos ás mocións, rogos e preguntas, que non consta ninguna por escrito. En calquera caso, mocións non é se algún rogo, alguna pregunta. Temos unha pregunta, un comentario. Acordades vos que falamos aquí tamén ao final dun pleno do tema do eclipse. Vimos que comentou Xosé que estaban coordinando o tema con delegación do goberno, vimos que vai haber como un punto de encontro que vai a ser o Dios mío, que non me sale, o campo da feira, e que se vai a decir que a xente vai para ali. Tedes pensado dentro do verán cultural ou algunha actividade que teña relación coa hostelería da vila con respecto a ese tema, algunha apreciación de que vai a vir moita xente? Simplemente, que comportamos información a ese respecto. A ver, despois de tropecentas reunións e sobre todo ca Garda Civil e ca subdelegación do goberno, a ver, prevese problemas nas estradas, vale? Entón, hai cousas que non se poden dicir, vale? Entón, quero dicir, que case escolleu a ubicación, eso vou non dicir, foi a Garda Civil, vale? Porque vai haber un dispositivo tamén especial de forzas de seguridade e no noso caso corresponde a Garda Civil, porque non temos Policía Nacional. Vai haber tamén Policía Local, porque sobre todo porque si se prevé que incluso pode haber retencións de horas en estradas, vale? Claro, porque está colapsado en todos os lados. Entonces, si os sitios en concellos pequenos aconsellaron non dar demasiadas ubicacións para velo, vale? Porque os que somos de aquí xa estamos aquí. Entonces, máis ou menos en todos os concellos, Arzúa tamén o puxo nun sitio, nós puxémoslo nun sitio, as cidades xa é outro mundo. Entón, tiñan medo, é dicir, non teñen suficientes forzas de seguridade para desplegarse en todo o territorio, vale? E, sobre todo, o principal problema que lle poñían era o tema dos incendios, porque estamos en unha época moi complicada e se pode complicar aínda máis. Entonces, por eso, fixémoslo na zona urbana para ter...
E tamén nos aconsellaron facer zonas de exclusión que mandei tropecientas, vale? Un pouco porque e tamén se publicou as distintas zonas e tamén se vai mandar máis recados. Que pasa? Pois algún concello vai facer algunha actividade a maiores, pero, bueno, nós estamos en prefestas, quero dicir, e entonces, ahora este fin de semana temos actividades, é o día por la semana, e tamén, se lle cortas ao comercio xusto facendo actividades, pois é complicado, non? Mais ou menos, comenteche así, xa sabes por onde podo ir como outros tiros, sobre todo non facer efecto chamada, quero dizer, porque xa vai a ver, non? Alcalde, mira, eu pediría, non sei, ao non estar a titular, non sei a interventora, eu quero expoñer unha cuestión antes de que levantes a sesión, non ten nada que ver con política, ten que ver con a miña persoa, entonces quero pedirlle a palabra, non sei como, si tes que levantar e tal, non sei como queredes proceder, eu necesito que me escoitedes nada máis. Entón, ben, pois, nada, quero aproveitar este pleno para decir que este é o meu último pleno como portavoz do Partido Popular de Melide, que despois de 17 anos dedicada á política activa, pois 15 deles como concelleira, que parece que non, asumindo diferentes responsabilidades de goberno, considero que chegou o momento de pechar esta etapa da miña vida pública. Fago con un profundo sentimento de gratitude, coa tranquilidade de quen sempre procurou exercer as súas responsabilidades con honestidade, lealtade institucional e vocación de servicio. Durante todos estes anos tiven a oportunidade de aprender, de crecer como persoa e como servidora pública, pero sobre todo de traballar por Melide, a vila que me veu nacer e a que sempre procurei devolver co meu esforzo e dedicación unha pequena parte de todo o que me deu. Quero expresar o meu máis sincero agradecemento a todas as persoas que compartiron comigo este camiño, aos compañeros e compañeiras de corporación, por suposto, os que estades, aos que estiveron antes, xa son moitos anos, e de forma especial a quen formou parte dos diferentes equipos de goberno nos que participei como concelleira, como alcaldesa e tamén desde a oposición, que tamén se aprende moito. Por compartir responsabilidade, ilusión e, por que non, tamén vos sabédelo igual que a min momentos difíciles. A política municipal é unha tarefa exixente, para min a máis bonita de todas, que require moitas horas de traballo, renuncias persoais e unha enorme capacidade de diálogo, e nada diso sería posible sen as persoas que a fan posible cada día. Quero tamén recoñecer públicamente o labor de todo o personal do Concello de Melide. Ao longo destes anos puiden comprobar da primeira man a súa profesionalidade, o seu compromiso, a súa dedicación ao servicio da cidadanía en todos os postos que estiven. Desde fora, a administración local pode parecer sinxela, pode parecelo, pero non é. Pero quen a coñece sabe da enorme complexidade que supón atender a múltiples necesidades dun concello, a pesar de que moitas veces tócame poñervos deberes, sei tamén do que falo. E intento tamén ser sempre ecuánime, ou intentei, e responder ás demandas da veciñanza con eficacia e responsabilidade. Permitídeme, se tivese que escoller un só momento do que me sinto especialmente orgullosa, sería sen dúbida a consecución do novo centro de saúde de Melide, inda que se tocou a ti, Pérez, permíteme que o me leve como algo que levou a miña firma a hora de exercer a alcaldía. Considero que é unha infraestructura fundamental para o presente e para o futuro da nosa vila, na que hai que seguir traballando, non digo que non. É unha mostra de que cando se traballa con perseveranza e pensando no interese xeral, os proxectos importantes acaban saindo adiante. Permítame tamén deixar unha reflexión para todos. Quen asuma no futuro a responsabilidade de gobernar Melide atopará, como todos, atopamos dificultades, desacordos e decisións complexas. O meu desexo é que sempre prevalece o diálogo e o respeto institucional e a capacidade de antepoñer o interese xeral aos intereses particulares ou as lexítimas diferencias políticas, e non sería todo moi aburrido, non? Porque os gobernos pasan, as maiorías cambian, pero Melide permanece. É a nosa obriga a traballar sempre pensando no futuro da nosa vila. Hoxe remata unha etapa política, pero non remata o meu compromiso ca miña vila. Ese compromiso non depende dun cargo nin dunha acta. Seguirei estando ao servicio de Melide dentro do ámbito profesional, personal ou dende calquera lugar no que poida contribuir ao seu desenvolvemento ou ao benestar da súa xente.
Quixen facer esta despedida en sede plenaria porque este salón representa a vontade democrática da nosa veciñanza e porque foi aquí onde durante tantos anos defendín as miñas conviccións. Asumín responsabilidades e tamén aprendín que servir aos demais é unha das tarefas máis exixentes, pero tamén máis gratificante que unha persoa pode desempeñar. Gracias a todas as persoas que de alguna maneira formastes parte desta etapa. Levo conmigo moitas aprendizaxes, moitas vivencias e, sobre todo, o orgullo de ter dedicado unha parte importante da miña vida ao servicio público de Melide. Moitas gracias a todos por compartir este tempo, este debate. E ahora voulle pasar a palabra, se me permite, alcalde, ao meu compañeiro Carlos, que tamén quere dirigirvos unhas palabras. Nada, xa falou Dalia todo o que tiña que falar por min. A verdade é que eu levaba tempo dándolle voltas a este asunto. Eu, a verdade é que, despois da miña enfermedade, tiña que tomar a decisión de deixar a miña ata como concelleiro. O que dixo ela vai comigo a tope. Sempre seredes, seguirei sendo de Melide e todo, pero eu, desde logo, que a miña etapa política acaba hoxe. Moitas gracias. Sí, solo un minuto. Isto non estaba planeado, pero bueno, darvos as gracias desde o Partido Popular, darvos as gracias. Tranquila, non pasa nada. Os compañeiros que tivemos hasta ahora, unha formación idílica, onde nunca houve ningún problema, e, bueno, pois darvos as gracias, realmente desde o Partido Popular de Melide, polo vosso traballo, a vosa convicción, o reflexo de que os veciños sempre estiveron ao vosso lado, e darvos as gracias tamén por deixarnos decir estas palabras. Gracias. Bueno, ahora que estamos en estos tempos de despedidas, coincidimos en máis cosas das que ti crees. O que pasa é que probablemente teñamos un punto de velocidade diferente ao dos demais. Independentemente das diferencias que podemos ter, non me cabe dúbida, e estou falando concretamente de ti, non me cabe dúbida que quixeches sempre o mellor para Melide. Non estou excluindo a ninguén. Estou falando que eres a persona que te despides. Vamos a coincidir unha vez máis nunha cuestión. Aquela persoa que crea que por formación ou por ser sobrada vai levar o Concello sencillamente, que se olvide. Que perda toda a esperanza. É dicir, aquí hai que traballar, hai que escoitar, hai que tragar, etcétera, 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 etcétera. O que crea que con 2 asesores máis lo tiene volado, está sumamente errado. Ti sábelo, eu tamén. A mí pareceme moi ben que todo o mundo teña interés en servir desde calquer posto político cas súas ideas. Pareceme perfecto. Pero tamén teño que dicir, e insisto moito en isto, ser alcalde do Concello como de Melide non é igual que un do arredor, Este ten moitísimas complicacións, moitísimas chamadas, moitísimas cousas que non vou a enumerar. Polo tanto, como sabes tamén como a min que é o que ocorre, non vou a seguir por ese camiño. En calquera caso, tamén, como te vas, quería dedicarche unhas palabras. E deboche agradecer públicamente, primeiro, o teu talante, e segundo, a túa actitud. Eso, en política, a veces é moito máis do 50%. A veces, xente que fala moito máis, erra moito máis. Polo tanto, quero agradecerche
no meu nome, despois se algún compañeiro quere dicir algunha cousa, a túa actitude. Espero que das túas doencias anteriores sallas con ben e que dentro do posible, como todos, seas o máis feliz que poidas. Queres facer algún comentario? Agradecer sinto porque xa nos tiñamos tal. Entón, bueno, a vida sigue, eso está e nada, pois gracias por todo e estes anos pois case levamos máis menos. Eu 12 e ti que entonces eso. Graciñas por todo. Nada, simplemente eso, gracias por a labor que fixestes durante os anos que estuvestes no Concello. Sorte na túa vida profesional, que sei que a vas a ter. A ti que che vou a decir, Carlos? Non foi falta nin que cho digas, sabes que te quero do corazón e que espero que todo vaya perfecto.